estamos diante do que será a remodelación total e absoluta da Biblioteca Municipal de Vilagarcía, este concello tan importante da provincia de Pontevedra, que está a facer tan grandes transformacións, que hoxe é un concello dos máis innovadores de toda a provincia e tamén dos máis comprometidos con dar a súa veciñanza aos maiores e mellores servicios. Todas as grandes infraestructuras, afortunadamente, nesta cidade levan o nome e o selo da Deputación de Pontevedra. E agora estamos tamén, gracias a ese fondo Reapón da Deputación, resolvendo e dando servicio a unha demanda histórica de, sobre todo, dos máis rapaces máis novos da nosa cidade, na que demandaban pois unha nova biblioteca máis grande, máis moderna. Sexa totalmente accesible, todo o mundo poida disfrutar da biblioteca que merece Vilagarcía. Parabéns á veciñanza de Vilagarcía que ten neste goberno, un goberno que transforma, un goberno que fai que Vilagarcía sea unha grande referencia.